Concello de Caldas chegará este xoves coa RPT aprobada e o texto económico máis importante do ano listo para a súa aprobación, os orzamentos. Un documento que recolle 6,2 millóns de euros para Caldas de Reis. O orzamento é un orzamento que roza os 6,2 millóns de euros, con un pequeno incremento con respecto do ano anterior, e que, bueno, contempla todas as facetas que se piden a un orzamento. Son basicamente uns orzamentos con un corte social moi elevado. A cifra que se manexa dende o consistorio para este 2019 é lixeiramente superior á do ano pasado. Melloras de financiamento nos servizos sociais do Concello é unha chega de máis de 400.000 euros para o apartado de inversións, que tal e como sinalou o propio rexedor terán un valor maior, preto de 3 millóns de euros, e financiaránse con cargo a outras administracións, como é o caso da Deputación de Pontevedra. Contar que, afortunadamente, as inversións neste Concello exceden o ámbito presupostario, non? No ámbito presupostario son 470.000 euros, pero a maiores temos tamén o Plan Concellos, a inversión de 1 millón de euros na escola, no edificio de usos múltiples, a Vía Verde e outros que tamén vencellados ao remanente de tesorería que se aprobará en breve, e en obras aínda sin definir, estamos falando dunha inversión que vai a superar os 3 millóns de euros, non? Entón é unha cantidade que está significativamente moi ben. Juan Manuel Rei amósase satisfeito co traballo realizado nos últimos meses e foi fincapé en que o pago medio dende o Concello sitúase nos 7,3 días durante o 2018, cando tamén houbo un remanente de 1,4 millóns de euros.